Sí, estamos hoxe nun día, pois, digamos, laborable, nun día de que os rapaces e rapazas teñen clase, e estamos aquí disfrutando con eles, pois, profundamente, porque a verdade é que esta primeira Feira da Ciencia, que ven precedida dun mes da ciencia, de moitas actividades, pois está resultando, pois, ademais de atractivo, está resultando que nos fai pensar sobre moitas cousas de actualidade, non? Hai 20 proxectos realizados polos alumnos e alumnas tanto do IES Soutomaior como do Colexio Santiago Apóstol, e hai temáticas moi interesantes, moi traballadas, moi desarrolladas, e sobre todo, pois, que nos poden enseñar, sobre todo a facer reflexionar sobre moitos aspectos do noso entorno e da nosa vida diaria. Non sabría dicirche un específico, porque a verdade é que son todos moi interesantes, pero hai nos medioambientales, hai nos ecolóxicos, hai nos tan de actualidade como da forra energético. É dicir, hai un sobre, bueno, pois sobre o estudio da muller e o traballo tamén. Bueno, eu creo que hai un amplio abano de estudios moi interesantes. A verdade é que quedei gratamente sorprendido de todos os traballos que realizaron as mozas e os mozos dos nosos colexios, Pois a verdade é que nos sorprende. Sorpréndenos gratamente, por suposto, porque a veces non confiamos moitas veces no que poden facer os máis novos, non? Eu creo que, por suposto, temos que confiar neles, na súa imaginación, na súa formación, porque eu creo que para facer este tipo de iniciativas teñen que ter formación, e iso é gracias ao profesorado que teñen, verdad? Por lo tanto, eu estou de verdad que moi contento, entusiasmado por ver o ambiente que hoxe temos aquí nesta primeira Feira da Ciencia, que continuará hasta a tarde, e espero que ese xurado profesional, porque temos un xurado profesional para despois ver cales son os millores, pois, bueno, acerte. De todas formas, para min xa son todos ganadores.